Nunha diminuta illa do inmenso océano Atlántico acabaran de nacer unha ducia de pequenas tartarugas. Unha delas, a nosa protagonista, que corría sen parar sorteando as súas irmás, das cales a maior parte, lamentablemente, morirían minutos máis tarde a causa dunhas famélicas gaivotas. A nosa protagonista conseguiu chegar á mar sen grandes problemas. Ali seguiu as súas irmás a través do enorme océano. No comezo da súa longa viaxe, aprenderon moitas cousas. Que algas e corais podían comer e cales non, como agocharse dos barcos que querían capturalas ou a escapar dos depredadores mariños. Pasaron uns anos de tranquilidade para a nosa protagonista e as súas irmás. Mais un día, unha enorme tormenta cubriu o ceo. Houbo ondas e remoliños e un destes últimos levouse a nosa protagonista lonxe das súas irmás. Cando puido abrir os ollos, viuse rodeada de basura. Intentou seguir nadando, aínda que os plásticos enredáranse nas súas patas. Logo duns días de travesía, logrou ver algo parecido a un alga e comeuno. Mais o que parecía un alimento, en realidade era un plástico. Atragóuselle e a tartaruga comezou a agonizar. Ao final, viu unha illa e foi cara a ela. Ao chegar, perdeu o coñecemento no intre. Morrera, nin ela mesma o sabía. Mais o que si sabía era que podía respirar sen dificultade. Cando abriu os ollos, viuse nun centro de rehabilitación animal. Logo duns meses de recuperación, soltárona nunha praia, onde puido ver centos de pequenas tortugas recén nacidas comenzando o seu camiño no Atlántico. E hasta aquí o conto.